Tomates de case 1,5 kg no Campiño, a polinización con abellas e o crecemento na planta claves para obter produto de maior tamaño e calidade. Coidar a terra para obter os seus froitos ten moitos segredos, e no Campiño a familia Teira está a sacar grandes rendementos á horta. Están especializados en tomates e recentemente recolleron un de récord nas súas plantacións. O mes pasado collemos un tomate de 1,475 kg, creo que recordar. Foi o máximo, Esta plantación penso que desde que estou aquí foi o máximo. E apunta que alcanzou este tamaño por diversos factores. O mellor, como che diría, se leva moito tempo o tomate, se madurar, sabes, pois entonces vai crecendo e así. De feito, hai algúns hoxe tamén de medio quilo, de 700, de 800, varios exemplares de bo tamaño. Afondou no seu produto, co que levan anos traballando. Tomate de cercanía, de proximidade, tomate, a variedade chamase Monte Carlo, tomate sabroso, enche ben, sabes, non é hueco por dentro. Levamos desde os anos 78. Bueno, eu non, lógicamente non, pero cando empezaron eles, sí, con esa variedade. E sinalou que unha parte clave no crecemento do produto é a polinización. Hasta hai uns anos, pois, había bastantes abellas, abejorros salvajes, ou abellas de colmenas, pero que a velutina agora notase que non hai, non entran adentro, entonces agora, xa hai uns cuantos anos, decidimos comprar abejorros en colmena para polinizar. Porque, por exemplo, fora, se se cultiva fora, xa o aire xa poliniza bastante, pero dentro, se non hai corriente de aire, o polen do tomate non é tan volátil, digamos así, entonces fai falta unha axuda. Os seus produtos teñen unha gran aceptación, polo que teñen case todo vendido a bares, restaurantes e particulares. Unha vez que sacas xa nos mercados, pois veñenche el, pero é un tomate moi sabroso e todo ecológico, sí. O produto de proximidade é fundamental. Non leva cámaras, non leva fríos, sabes, madura na planta, só collemos non verde, collemos con coloriño, entonces eso, o tomate, pois, é donde colle o sabor. E apuntou que en xullo e agosto é cando máis tamaño e calidade teñen os tomates. Contan tamén con outra variedade de tomate e tamén con máis produtos. Pimento de padrón tamén, e máis pimento morrón. Monte Carlo, e despois, agora este ano, vamos a probar unhas variedades novas, que sean un poquinho máis resistentes, sabes, que sea un poquinho máis de o tomate un poquinho máis duriño, que sea, con sabor, pero non o tomate este que hai, que son híbridos. Unha variedade coa que queren ter máis opcións e tamén de calidade e saborosas.